moi boas tardes, benvidas, benvidos a unha xornada máis desta primavera cultural que bueno, estamos a desfrutar aquí na Universidade de Santiago de Compostela. Además, hoxe podemos decir que sí, primavera, porque hasta o tempo nos acompaña un tempo maravilloso e tamén un entorno maravilloso como este da Igrexa da Universidade, no que, además, vimos utilizar a fondo, aproveitando esta maravillosa acústica que temos, para celebrar dúas cousas. En primeiro lugar, a final deste certame de grupos musicais da USC. En segundo lugar, como segundo prato do día de hoxe, pois ese concerto de Caamaño e Ameixeiras para xa pechar a xornada. Entón, non quero estenderme moitísimo, simplemente eso, dar 4 claves do que vai ser esta xornada. En primeiro lugar, iremos escoitando esa presentación final dos tres proxectos finalistas deste certame de grupos musicais da Universidade de Santiago de Compostela, que son The Displacement, Aprendiz e Diego Flaner. Iremos vendos, farannos a súa actuación. Teremos tamén tempo para falar con todos eles e que nos conten tamén, que se presenten xa ante o público. Estábamos antes aí falando e comentábame que, bueno, incluso para algunhas das ideas que ides ver aquí, é a primeira vez que se enfrontan a un público así tan numeroso, co cal tamén ten un pouco ese toque de algo que está moi ben que se busque neste tipo de concursos, que é, pois, dar a oportunidade de que, pois eso, calquera cunha idea poida estar diante dun público e compartir a súa arte, que é o que veñen facer aquí todas estas mozas e mozos. E iso, nesa segunda parte teremos ese concerto de Caamaño e Ameixeiras, que, además, xa vos adianto que si quedastes 5 minutos antes de que fora o concerto, non vos marchedes, porque vai haber tamén moita sorpresa e vai haber moita cousa que levaredes no recordo para moito tempo, xa veredes. Entón, bueno, simplemente comentarvos que este certame que comezamos agora a súa final, pois deu comezo ata xaneiro. Tiveron a oportunidade os grupos, as iniciativas de presentar as súas propostas, e o que imos ver aquí son as 3 propostas finalistas. Despois teremos tamén o noso xurado, que será o encargado de valoralas e poñelas por orden para recibir cada seu premio económico conforme consta nas bases do concurso. Pouquiño máis, creo que imos dar comezo xa a esta xornada de hoxe, a este menudo día desta primavera cultural, na que además sabedes que xa dende febreiro temos danza, temos música, temos teatro, charlas, obradoiros, etc., e que vos convidamos dende logo a desfrutar e a participar, porque, bueno, é unha boa forma de facer universidade, de facer cidade e de facer tamén moita amizade a través da cultura e da arte, que sempre é moito máis agradecido. Así que, se vos parece, chamamos xa en primeiro lugar a este escenario a The Displacements, que ocupen aí, recibímonos cun forte aplauso. Bueno, The Displacements é un grupo que nos chega dentro do campus de Lugo. Despois falamos con eles, que estudian, etc. Pero contaros que temos a María o teclado, a Ángel na batería, a Iago no baixo e a Diego na frauta. Así que o escenario voso, cando quedades coa presentación de The Displacements.
una vez un señor con sombrero que trabajaba en una gran oficina. Los días pasaban y todo seguía en calma, pero un día se levantó y algo cambió. Algo muy peligroso se le pasó por la cabeza, tanto que podría destruir su vida entera. Pero así llegó y en su memoria se quedó. Se acordó de cuando era pequeño y sentado frente al televisor, viendo los documentales de la 2, jugaba a ser un pequeño explorador. Y por un momento se transformó en el viajero con sombrero y empezó a sonar esta canción. Muchas gracias. Bueno, somos The Displacements, venimos de Lugo y bueno, el tema que acabáis de escuchar lo compusimos para este concurso, se llama El viajero con sombrero. Y eso es. Entonces, bueno, esto es muy cortito, así que ya tenemos que ir acabando, entonces vamos a hacer tocar una pieza de Stevie Wonder. Así que espero que os guste mucho y muchas gracias por venir. Así que allá vamos.
she lovely? Isn't she precious? Isn't she beautiful? Ba-da-ba-ba-ba-da-da-da. I never thought true love would be making one as lovely as she. But isn't she lovely, faithful love? Hey! Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Less than 1 minute old. I never thought true love would be making one as lovely as she. But isn't she lovely? Gracias. Bueno, no sé si le toca ya al siguiente, cómo va esto, pero... bueno, una pequeña presentación antes de nada. Iago al bajo, María teclado, Nico batería y yo Diego un servidor. Aquí. Hola, sí, ahora sí. Justamente a iso íbamos, ás presentacións de Displacements. Forte aplauso outra vez, sí, señor. Bueno, achegádevos aquí diante. Aí tedes o voso público. Además, creo que o voso primeiro público, porque me contabades antes que bueno, o grupo é recente, entón... Pois, lóxicamente, é unha desas primeiras actuacións, pero así con tanta xente comentábame que é a primeira. E mentres damos tempo a que aquí os compañeiros de Frog, forte aplauso para eles tamén, traballazo sonorizando este evento, pois mentres compoñen o escenario para o resto de actuacións, sí que quero falar un pouquiño con vos e que vos presentedes e que nos contedes, a ver, en primeiro lugar, o quen é quen en Displacements. Así que, veña, contádenos quen sodes, que estudiades, de onde vides, todas esas cousas. Tedes aí o micro para vos. Veña, vade pasando por aí. Bueno, yo soy María, soy de Madrid, pero estudio en Lugo y estudio bioquímica. Y bueno, desde muy pequeña toco el piano, entonces para mí esto es un lujazo. Y compartirlo con ellos también, así que muy guay. Bueno, yo soy Diego, vengo de Coruña y bueno, llevo tocando la flauta también desde muy pequeño y bueno, la música para mí es una pasión y estar aquí también, como dijo María, es una joya, un lujazo, algo muy, muy bonito y nada más. Nada, chámame Ángel, levo ca música casi toda a vida, a verdade, é a miña vocación. Bueno, veño de Merín, en Ourense,
Aí. Fuerte. Creo que alguén deberían aí por aí, eh? Pode ser, A ver se nos tens que invitar a todos despois. Sí. Nada, moitas gracias pola oportunidade de estar aquí. Bueno, a verdade que acabei os estudos xa recentemente, de feito xa traballo, pero bueno, coa alma de universitario sempre. Así que nada, moitas gracias. Vémonos. Eu son Iago, veño tamén da Coruña, estudo en Lugo Enxeñaría Forestal, pois como os meus compañeiros poder disfrutar e compartir pois unha pasión como é a música con eles é unha maravilla, porque ao final tocar ao final é expresarse de outra forma, pero expresarse. A ver, e contade a toda esta xente en que momento vos xuntades? Que pasaba? Donde estabades? Vivíades xuntos? Porque xuntos xa sabemos que non estudiábades. Como aparece The Displacements? Pois a verdade é que foi bastante lenta a cousa. De feito, o grupo empezou con outra persoa que hoxe non está aquí por motivos laborais. De feito, xa non vive en Lugo, entón xa non pode tocar con nos máis. Chámase Alberto e toca a guitarra, así que lle mando un saludo desde aquí porque ao final fomos ele máis eu os que comenzamos o grupo ou comenzamos a tocar e logo si é verdade que Nico incorporouse Grazas a un amigo dun amigo que lle contou a él, algo así. E logo veu Diego e María, que prácticamente xa viñeron xuntos. Diego tamén eu o coñecía a través de outra persoa e María pois a través de Nico. Entón, pois ao final acabamos tocando xuntos dunha forma un tanto casual. E o nome de onde sae? Por que The Displacements? A contratempo tiñamos que poñer algo. Sí. Sí, tiñamos que dicir un nombre para coller o local de ensayo que temos en Lugo. Si estábamos a contratempo, pois o primeiro que se nos veu a cabeza, ao final nin o pensamos. Quedou así. Bueno. Quedou así. Non parece mala elección, además agora o feito de xa, pois eso, ter temas propios, de presentarvos ante un público, presentarvos a un concurso, casi vos condena a non cambiar o nome, porque senón xa hai que casi arrancar de cero outra vez. Vides de graos moi diferentes, Enxeñaría Civil, Bioquímica, Enxeñaría Forestal e, cal me quedaba, Enxeñaría Civil, bueno, dous de Enxeñaría Civil, efectivamente. Mundos super técnicos, aí super focalizados nas áreas que vos tocan, pero tamén sodes, digamos, músicos profesionais. Intentamos. Bueno, estades no camiño de selo. E tedes os estudos de música, de grau medio, de grau profesional tamén. Como pode axudar, se pode axudar, ou que vos aporta a música dedicándovos ou queréndovos dedicar a unhas áreas tan técnicas como nas que traballades? Que vos pode aportar? Pregunta difícil. Que é a música para vos no día a día? É un hobby? Queredes que sexa o vosso medio de vida? Home, sí, eu, desde logo, sí. Sí que me gustaría ser músico, porque, bueno, é algo que nunca pensei, porque que nunca pensei que se podería chegar hasta aí. Entonces, ao final meteste nunha carreira porque xa é como a roda, que sigues esa roda, pero bueno, son os camiños que ten a vida e nos esperamos seguir facendo isto que nos gusta tanto e hasta ver hasta onde chegamos. Entonces, simplemente disfrutar do camiño e xa está. Non sei. Yo iba a decir que la música, aunque no lo parezca, te centra mucho en la vida, porque te hace ser disciplinado y si realmente algo te gusta, luchar por ello, que eso también hace mucha falta a veces en la universidad, de esa constancia y determinación, y la verdad que sirve mucho, aunque parezca que no es tanto. Forte aplauso, porque é esa utilidade da música que é super importante. Bueno, pois
Foi un placer coñecervos, foi un placer compartir esta tarde con vos. E agora, se vos parece, deixamos xa o turno para o seguinte dos participantes. Despedimos co forte aplauso que se merecen a The Displacements. E damoslle xa tamén benvida neste escenario, tamén cun forte aplauso, a segunda das propostas da tarde, que é a de Aprendiz. Deixo vos con el, que ademais ven acompañado de Paula, que estará tamén aí aos mandos nun dos temas que vos vai interpretar. Así que Aprendiz, despois falamos, pero agora o escenario é teu. Moitas gracias. Deixades de la opción. Deixades de la opción. Eu son donde nací. A moito, además donde me criei. As engurras da man de miña boa puñeron así por darme unha vida boa. A min, a meus irmáns, a meus curmáns e a toda boa persoa que se achegou meterlle leña á cociña. Se algún día acado a gloria que saiban que non é miña, que eu deixei de creer en min axiña e cando non vin paxariños medrei nunha gaiola como a todos eu soiño. Seu soiño, pero son dun asubío voltoume da polo niño. Unha miñoca de tanto que tropecei fixen camiño coa rocha. Fiarei fondo e fino liño da roupa de meu sobriño que antes del foi miña e antes de toda a tropa. Porque miña boa traballou como unha negra, como di ela, des que era nena e traballou enferma, traballou en negro e o xornal como era normal daquela. Polos demais máis ca por ela. As engurras da man de miña boa que teñemos a feira foi pulpeira e foi matroa, pois criou máis fillos dos que viu nacer e dos que agora se lembran dela. A miña tia Silvia, a miña tia Gloria, o meu tio Antonio. Ela non foi activista en deixa máis de ningún bando, mas ben non tivo tempo, había que facer no campo sobre o monte cunha vara, mirar do gando cun anaco de touciño tiritando en pleno inverno. Porque é certo que ela non foi activista, pero non o é menos, que sempre tivo uns valores que soubo amosar aos nenos, a nenos, a maiores e a todos os que souberon escoitar a miña boa. Porque ela non coñece a Rosalía e sería unha osadía falar de prosa ou poesía. Ela estudou o que pudo, que esta terra lle deixou, traballou, fixo o futuro e ben pouco se queixou. Así digo que o traballo que dinero. É a mí me importa. Eu non fago traballo por dizer que o fixo. Pero o que eu paso. Vai, que digo. El é do 54. Cando a paz ainda hai a gatas e os dereitos en zapatos, a democracia era un soño, a liberdade un alegato, e nós tan só 4 parvos en oficio nin contrato. El é do 54, de cando a paz ainda hai a gatas e os dereitos en zapatos, a democracia era un soño, a liberdade un alegato, e nós tan só 4 parvos en oficio nin contrato. El é do 54, de cando a paz ainda hai a gatas e os dereitos en zapatos, a democracia era un soño, a liberdade un alegato, e nós tan só 4 parvos en oficio nin contrato. El é do 54, de cando a paz ainda hai a gatas e os dereitos en zapatos, a democracia era un soño, a liberdade un alegato, e nós tan só 4 parvos en oficio nin contrato. Este tema é o primeiro do meu novo disco que se chama Campo. Está escrito en galego e está dedicado a miña avoa, que é a que está cantando ahora mismo. Son recunchos, lugares que me levo, conversas con anciáns sendo nenos que despois medraron. Mudaron de parecer, mais en deixa máis esqueceron as ensinanzas que lles deron,
Termo de recordos en termos de tempo xa tan lonxe, onde os bicos e as apertas non se finxen, fixen tantas trasnadas que non as recordo hoxe porque a maxia da nostalgia pega tanto que me aflixe. Lembro galletas roubadas, saltamontes collidos en botes, botará a correr por prados, explorar montes virxes a nosa mirada e voltar cansos a casa a merendar e ao fin e ao cabo volvía con Marquesa a porta. Naqueles veráns tan curtos nos que nada importa, fedellar, facerse un corte en riba, levar unha torta, porque a curiosidade pega máis coa pechadura posta. Enchedura despois de cear, todos bañados en tandas de 12 para a cama, pero non acaba, toca mirar a peli de sempre, como sempre, que máis dá se nada importaba. Eu son froito do lombo de miña avoa e de miña nai. Da escola do eche o que hai, se che gusta ben, se non pasas. Eu son froito do lombo de miña avoa e de miña nai. Da escola do eche o que hai, se che gusta ben, se non pasa. E fun por leña, sí, pero en riba da carretilla, rir, chorar, correr, morrer xogando pilla-pilla. E pilla María sempre, pobriña, miña pobre, que a xente de alma nobre que máis sofren, que nos doia. Axiña deixei de rir por todo e de chorar tamén. Fuxín a modo, mais tamén corrín, fixen o tolo en busca da aceptación até que aprendín. Que o miolo da cuestión estaba en min Pueden ser en quen de querer e que me queiran. Por iso que non me xulgou, levou de min todo o que tiña. Porque a xente minte manca, di que o sin te deixo estar e déixate quedar a ti coa espiña. E agora que acontece? Son home ou son cativo? Se a sona do meu nome foi menor que o seu castigo, se me crin maior con 13, que farei de min agora? Que vexo o tempo pasar, el dalle igual. Se se lle chora. Non é broma, para nos isto era o paraíso. E xa non preciso máis do chan que piso, pois criáronnos para iso, para collelo que che dan sen protestar e con permiso. Que Dios está, Atena, botado guiso. A miña vida é todo, e a vos tamén vos fai por falta. Non fai falta, non fai. Eu son froito do lombo de miña avoa e de miña nai. Da escola do eche o que hai, se che gusta ben, se non pasas. Eu son froito do lombo de miña avoa e de miña nai. Da escola do eche o que hai, se che gusta ben, se non pasas. Son fillo da miña casa, neto da eira, medrei a carón da lareira, após das brasas. Este tema chamase número 26, que é o letreiro da miña casa, basicamente. E se o noso presidente non fala galego, se non llo falan nas escola os nenos, dime, que faremos? Que será de nós? Que seremos? Se morre o galego, morremos todos, morren os velliños, tamén os novos. Morre a identidade e morre o povo, porque a lingua fala de nós e dinos quen somos. E morre o galego, eu vou con el, non quero ese mundo, non o quero ver. Eu non quero ter que decirlle a meu fillo que deixei morrer. O que seu bisavolo loitou tanto por ter. Hai meses que non escoito galego no Obradoiro e coido que iso a Santiago xa non lle preocupa moito. Hai meses que me descoido e cambio castelán nas tendas. Hai meses que me vendo, pero se arrisqueime as vendas. Perecen os trazos cos que aprenden a ler. Nos cadernos das nenas que acaban de morrer. Sobra tintas, non hai oco no seu papel, só hai liñas para voz dos cartos, para voz dos reis. Estamos perdendo o puto nome, comendo que todo o mundo come, quedando con fame, bailando memes, falando inglés. Non sei se o ves, e ti quen és, de que nos vale?
E ti que te queixas do proteccionismo, se es quen pon rei xa se quen pon en risco. Unha lingua viva nobre sometida pola tiranía do chamado un día decreto de trilingüismo. Se morre o individualismo, morre a cultura, morre a dozura, morre a alma, morre a paixón, morre o país en mans da globalización que está a convertir en lingua mera comunicación como indicación do que fica detrás do autodesprezo. Son vítima da centralización da tiranía dos prezos. Quixen deixar por escrito que levo no corazón, por se mañá perezo. Perecen os trazos cos que aprendín a ler, nos cadernos das nenas que me van ver morrer, sobra tintas, non hai oco no seu papel, só hai liñas para vos dos cartos, para vos dos reis. Moitas gracias a todos. Bueno, grande ese aplauso para Aprendiz e tamén acompañado maravillosamente por Paula, primeiro aí aos mandos e agora coa súa voz. Bueno, Aprendiz é un pouco o proxecto de Nico Hermida, verdad? Que é un rapaz de Lalín. Exactamente. Que xorde en 2019, con ese Liñas Torcidias. Efectivamente, sí. Eu pregúntoche, todos nalgún momento da vida somos ou fomos ou nos tocará ser aprendices, pero por que Aprendiz? Por que ese nome para o teu proxecto? Pois, se che son sincero, a min gustaba moito o rap, necesitaba un nombre rapero, puxeme a xogar coas palabras, APR, rap, xogos así e saleu Aprendiz. Aprendiz de la a la Z, empeza por A, acaba por Z, era xogos así. Cales son os teus primeiros pasos no mundo do rap? Como comezas? Pois eu empezo escoitando moito rap por influencia do meu irmão e de aí paso a crear un grupo de amigos no meu pueblo, en Lalín. Moitos deles están aquí presentes, nos que nos xuntamos polas tardes a rapear e facer batallas de gallos e así. Podemos ver que a túa proposta está nun estilo moi oposto, por exemplo, a de Displacement, que tiñamos antes. Hai oco para outros estilos, para outras músicas no proxecto de Aprendiz ou estás moi focalizado no rap? No, a miña ambición realmente tocar a música tradicional, pola que sinto unha paixón moi grande, e estou traballando neste novo disco, estou traballando con moitos músicos que me están axudando a conseguir iso. Bueno, e xa para rematar, que creo que xa está case colocado o próximo participante, sí que aí, digamos, investigando un pouquiño en vos, antes aí atrás decíame, estiveche espiándonos, tal, e bueno, estuve intentando, lóxicamente, coñecervos un pouquiño, escoitar a vosa música xa antes de chegar aquí. Vendo un pouco os títulos das túas cancións, Dios y Job, Domingos Nostálgicos, Abrazos Fríos. Teño dúas preguntas, ou casi tres. Como de difícil é titular unha canción? Como o fas ti? E tamén, si aparece primeiro a letra do rap ou primeiro hai un título que dá lugar a esa letra? Pois hai de todo. Eu, por serche sincero, hai cancións que escribín porque teña un nome e cancións que tiña e pois despois lle puxen un nome. De feito, teño unha libreta chea de nombres de cancións que me gustan, para poñerlles nun futuro. Pero nada, influencias, os meus títulos son moitas influencias de películas, de libros, de etcétera, e cosiñas así. Como é o teu proceso creativo? Como compós os teus temas? Mira, se me preguntaras 2 anos atrás, sería unha resposta, agora é outra.
porque agora as novas letras deste novo disco en galego nacen da miña casa, de tomar conciencia do que pasa na túa casa e a partir de aí querer homenaxear a todas as persoas e o que escoitamos hoxe é precisamente eso, facer un pouco homenaxe. Bueno, todo isto que non o mencionamos, es estudante de Historia, sí. Así que casi podemos decir que xogas na casa. Estás na casa, terreno perfectamente coñecido. E hoxe aquí xunto co seguinte dos participantes que temos, con Diego Flaner, vide representando ese ámbito da música urbana que además na vosa xeración pegou con tanta forza. Moi fuerte, sí. Sí, creo que é unha música moi accesible, que a todos nos pode facer sentir identificado, porque, ao contrario que outros estilos, toca o cotidiano, toca o día a día, e eu creo que os chavales sempre nos sentimos identificados por eso. Aí sempre houve esa medio loita, ese case estigma do rap, da música urbana. Sí. Ti, que estás de cheo, ti que pois eres aínda lóxicamente moi novo, como o ves? Como lle ves ese futuro? Eu creo que está superado en certo modo, todavía queda, pero é como todo, fai falta tempo, pero creo que as persoas máis maiores que antes, digamos, infringían ese prexuizo, agora xa o ven de outra maneira e eu creo que hoxe aquí a xente disfrutou e vai disfrutar do rap porque é un estilo musical máis. Así é, seguramente. Grandes aplausos para Moitas gracias. Aprendiz, segundo dos participantes nesta final do certame de grupos musicais da USC. E, se vos parece, despedimos a Aprendiz porque, paso páxina, imos recibir xa neste escenario o terceiro dos proxectos que se presenta nesta final, que é o de Diego Flaner, que é un rapaz de Lugo, estudante de doble grau de mestre de Educación Infantil e Educación Primaria, e que non sei se anda por aquí. Vente, Diego, porque están xa aí cos últimos retoques, e xa te deixo, Diego Flaner. Aí tes o teu público, aquí vos queda Diego Flaner. Ahora sí. Hola, ¿qué tal? Yeah. Ardo como putos eucaliptos, sempre estou ardendo como a túa bandeira. Ardo e sinto máis que o fai calquera, a miña casa é miña, deixo a porta aberta. Un almanaque colgado na cociña, o tempo parou en 2012. Todo o que sinto sobra vai pas galiñas, e o quentarse tanto xa non queda doce. E os meus dedos están facendo brasa. Miña avoa di que rece, que pise coa dereita cando saia da casa, e me santigue cando a porta se pecha. E cando a porta se pecha o mundo sempre me come, e hai cabalos nas rúas e vacas nos bloques, feiras, romerías, ouro nos torques, pouca xente, demasiadas cores, portas abertas, tendais coa roupa seca, ventas rotas nas casas baratas, nenos tristes cando acaban as festas, cando cambian a hora e cando volven as mantas, aldeas desertas, lumes pola maleza, hortas na rúa e nubes densas, poscas que pintan portas chas de letras, pecha a cidade de nebra pecha. Pecha a cidade de nebra pecha. Yeah. Pecha a cidade de nebra pecha. Hey. Pecha a cidade de nebra pecha. Yeah, ¿cómo estamos? ¿Qué pasa? Pecha a cidade de nebra pecha. Yeah. Pecha a cidade de nebra pecha. Hey.
Polas árbores como varón rampa. Meu corazón é un after como dos rapantes. Vivo e vexo como era antes, sempre rodeado de xente brillante. Escoitei chegar tambores e apretei a túa mau porque teño medo. Meus consellos sei que non son os mellores, pero sei que polo naceron no peito. A min é me igual eso que cantes. Se apretas o puño ou os dentes, teu corazón non ten máis que carne. Olvidaches as cousas máis importantes. Tempos pasados non foron mellores, nin os teus recordos nunca foron cores. Simplemente que teu corpo sempre esquece as dores e vai repetilas cando chores. Engaza os nenos non choran, non crecen, non soñan, Levo no bolso pila de rotuladores porque sempre que paseo marco donde estuven. Son un neno de costumes, sempre volvo a donde estou. Teño no peto a túa mau porque fai frío e antes que no teu abrigo prefires no meu. Son un neno de estar cos seus, antes que no meu abrigo prefiro no teu. Antes que no meu abrigo prefiro no teu, Ei. Deixai os mortos que morran, deixai os nenos correr, deixai que a nebra se peche, que nunca pare chover. Deixai que todo este frío, que todo este do revés, que cando volvas tranquilo sintas que todo está ben. Cando volvas tranquilo, sintas que todo está ben. ¿Qué tal estamos por ahí? Eso es. Ya. No vale la pena tener ojos en la cara si nunca en tu puta vida diste vuelta a la manzana. Cuando vienes me sanas, el tiempo que paso fuera aprendo de las ventanas. Observo toda esta mierda desde la cama. Me fijo en los soportales que protegen tus taras. Todo el mundo quemado, huele como a tostadas. Todos saliendo de todas como si nada. En la ciudad más triste de España, sin estar en España. Y es que todo se resume en la niebla por la mañana, en no ver nada, en esa nostalgia, en volver aquí, verlo todo de colores malva, siendo todo tan gris, escuchando Cosmonáutica, volviendo a casa con la cara de una santa. Hoy me tocó el día de hacer el maula. Me mimetizo con escaparates, con tonos grises de la calle, con las luces de los coches. Dios se ríe cuando un pibe hace planes y pone en orden todo hasta que dispare. Dende o tellado desta casa podo ver o mar. Teño raíces tan robustas que non paro de medrar. Nesta rúa cando chove, chove mal. Está todo tan nublado que non vexo o meu portal. Estoy bendito desde que al salir me presigno. ¿De qué sirven tus palabras si no tienen signos? Todo lo que veía era un sin Dios. Yo caminaba y era simbiosis. Yo caminaba y era simbiosis. Caminaba y era simbiosis. Yo caminaba y era simbiosis. Muchas gracias. Gracias. Vamos coa última xa, nos despedimos. Gracias por estar aquí e pola oportunidade de cantar en un sitio tan chulo.
Lois Pereiro. Bueno, a soledade para min sobre todo é unha opción estética persoal a veces. De todos os xeitos, para min sobre todo constitúe unha posibilidade de ser eu mesmo, buscar algo que non quero que a vida fluya cantando todo o que ten, esa observación, esa contemplación que supón cantar a vida realmente para saber en que mundo vives. Necesitas estar solas. Galicia é un sitio que xa polo paisaxe, pola maneira de que está feito para estar só. Medo e asco, miseria e nebra. Lois Pereiro, estar só. Volver a casa, rezarlle ao ceo, estar só. Charcos, periferia, ventas rotas, taqueos. Ando descalzo como un nazareno. Marco meu paso ao ritmo dun cosmos vivo, cosificado. O mundo é teu e non o tes na mau. Non tes nada na mau, estás só. Sigo o meu camiño e piso forte. Teño lazos que me afastan da morte, paraugas que me cubren na noite, e na pel conto varios cortes. En inverno morro e algo vive aquí. Teño medo das pistolas, das flores que non afloran, de salir de aquí, de quedarme aquí. Teño medo de estar sola, teño medo dos ruidos fortes, de que non me fales e que non me escoites. Teño medo de que non me loites, teño medo de creer na vitoria, inda que saiba que será nosa, mais nunca é nosa. Pero isto que sinto fai que sexa nosa. Since como pesa, faz que respire entre a nebra pecha. Non toco chan desde aquelas, faz que suba e que baixe a marea, faz que este frío non me faga nada, faz que esta vida sexa menos mala. Na miña aldea hai unha muralla que nos protexe cando tiran balas. Este amor non me colle na roupa, e a miña roupa é pas medras. Do meu camiño quita las pedras. Esta vida é unha festa, esta vida é unha festa. Gracias. Muchas gracias. Bueno, grandes aplausos para Diego Flaner e tamén para Víctor, que estaba aí detrás dos platos, que antes non me acordara de ti, e aí estaba tamén Víctor. Bueno, pois ata aquí as tres presentacións dos tres proxectos finalistas deste certame de grupos musicais da USC. Agora o xurado retírase a deliberar, e tamén os compañeiros de son van ir montando pouquiño a pouco o escenario para o concerto de Camaño e Ameixeiras, pero quedamos contigo un rato aquí, Diego, si che parece, para que tamén nos contes un pouquiño eso, quen é o que hai detrás de Diego Flaner. A primeira pregunta vasme matar por obvia, pero creo que hai que facela casi obligatoriamente. O de Diego parece claro, o de Flaner de onde nos chega? Bueno, eso é unha historia, son un pouco friki destas cousas. E sí que me gusta moito o tema de camiñar pola rúa, de pasear, de ver, de fixarme en cousas que normalmente parecen obvias, pero que ás veces pois teñen a súa estética e a súa eso. Ese pois é un termo francés que significa pois unha persoa que camiña pola rúa polo simple feito de camiñar pola rúa, por eso, pouco máis.
Fixadevos, non sei se vos fixastes nunha cousa que, bueno, os que vimos do mundo da comunicación agarramos o micrófono así por abaixo. Os que veñen do mundo do rap, aínda que sexa en modo entrevista, xa o agarran aí por arriba casi preparados por si hai que soltar un par de versos. Pero, contanos, como nacen as túas letras? Como é o teu proceso creativo para facelas? Bueno, eu polo que se ve, pois sí que intento centrarme moito nas cousas cotiás, no día a día, e intentar plasmar pois a normalidade pois de vivir e de estar en Lugo, porque ao final son de Lugo, estudio en Lugo, e pouco máis, non ten un trasfondo maior. É simplemente intentar plasmar os meus sentimentos con cousas cotiás e coa tradición e tamén con ese costumbrismo. Bueno, o que pasa é que, mira, que eu estaba aí detrás, creo que por aquí diante alguén soltou un Viva Lugo ou algo así, Además, ao que me sumo, por razóns obvias, que eu tamén son de lá, e xusto vas ti despois e dices desde la ciudad máis triste de España, con la niebla, non sei que máis. Hombre, xusto acabanche de decir o de Viva Lugo, pero bueno, ben traído, sí señor. Estás estudando para mestre, estudas o dobre grau en mestre de educación infantil e educación primaria, e non sei se algunha vez pensache no potencial que pode ter a música como a que ti fas, o rap, ou incluso a música en xeral, para axudar na educación, que moitas veces é un reto que as mestras e mestres teñen. Como crees que ti podes usar a túa música no futuro profesional? De feito, esta semana pensei niso, porque estou de prácticas nun cole, e, bueno, con nenos de 4 anos. As cancións que se poñen aos nenos de 4 anos son cancións super horteras e faltas de estética. Super infantilizadas, super reproductivas, que non molan nada. Entón, pois, xa non desde o rap, desde calquera ámbito da música, pois, un pouco de criterio, creo que se deberá cambiar un pouco eso e tamén pois empezar desde que son tan pequenos a formar os nenos nese sentido crítico da música. E que prefire Diego Flaner? Encerrarse nun estudio co seu micro, coas súas bases aí con Víctor, con esas bases, ou unha boa batalla de galos? Ir ao estudio, estar no sofá do estudio, o sea, non me gustan nada as batallas de gallos. Non me gusta moito. Non me gusta esa competitividade, esa estética das batallas de gallos. Pa min non é. Eu respeto, pero pa min non é. Ben, e xa a última para despedirte. Unha pregunta, xa verás, super controvertida. As letras das cancións nacen na folla de papel ou en notas de voz, de audio no teléfono? No teléfono, estamos no siglo XXI, no teléfono, porque ao final é o máis cómodo, e vas pola rúa e se tes unha idea, pois, a ver, que mola a idea de levar unha nota, pero ainda non chegamos a eso. O sea, que o de sentarse a escribir non funciona na música hoxe en día, verdade? Bueno, tamén, pero a min, eso, pois, se estou co móvil na mão, pois ao final é o máis cómodo, é o que... é o máis cómodo. Ben, pois, moitísimas gracias, Diego, moitas gracias tamén, Víctor, e despedimos ao último dos participantes nesta final do certame de grupos musicais da USC, Diego Flaner, e vamos seguir esperando polo veredicto do xurado, que chegará en nada, así que, bueno, vamos facer aí un pequeno momento de música así ambiente. Non vos marchedes, porque é cuestión de 3, 4, 5 minutos, e en nada xa estamos aquí premiando estas 3 magníficas propostas que nos amenizaron tamén a tarde e noite de hoxe. Así que veña, música e vémonos nun momento.
de prosa ou poesía, eras todo o que pudo que esta terra lle deixou, traballou, Hortas na rúa e nubes densas, poscas que pintan portas